Lanzamos un proceso pioneiro para afrontar os grandes retos da cultura galega. Hoxe arrancamos o proceso de elaboración da estrategia da cultura galega ato ano 2021. Buscamos garantir a máxima difusión da actividade cultural por todo o territorio e robustecer o tecido económico e o tecido empresarial que está sempre no ámbito da cultura. Con este documento buscamos abrir unha reflexión conxunta que implique a todo o sector da cultura en Galicia. Vamos a tratar asuntos como a adaptación da cultura ao mundo digital, a internacionalización dos produtos culturais galegos, o financiamento de esos produtos, o papel da cidade da cultura nas próximas décadas, as fórmulas de colaboración pública e privada, en definitiva, un chequeo a que podemos facer, cales son os retos e cales son as alternativas que eh, todo o sector cultural de Galicia propón para esta estrategia conxunta. Con esta filosofía, a próxima semana lanzaremos unha nova aplicación, a aplicación móvil do 061, que facilitará o acceso dos cidadáns aos servicios de urxencias sanitarias. Con esta app ofrecemos cinco eh, posibilidades. Primeiro, contactar co 061 enviando os datos de filiación do paciente a súa posición exacta automáticamente gracias a xeolocalización do teléfono. En segundo lugar, pedir axuda para outra persona que viva en outro domicilio, como por exemplo un familiar. En tercer lugar, aclarar dúbidas cun profesional sanitario. En cuarto lugar, aprender primeiros auxilios no caso de que sexan requeridos, seguindo as instruccións do médico que está atendendo a chamada. E, por último, evidentemente, enviar suxestións, enviar queixas e tamén enviar agradecemento. E por último, hoxe, coñecemos o listado completo das parroquias nos que se aplicará o programa de impostos cero para adquisición de vivendas. Cumprimos así un dos compromisos electorais. O objetivo é delimitar todas as zonas rurais pouco pouco pobladas independentemente do concello onde se atopen. Pode haber concellos moi poblados, pero parroquias no ámbito de seus concellos menos pobladas. Pois ben, para todos, 3462 parroquias poderán beneficiarse da rebaixa fiscal. Básicamente as provincias onde vai haber máis beneficios son nas provincias de Lugo e Ourense e o total do territorio onde se pode mercar unha vivenda con impostos cero é o 91,3% do territorio onde vive casi o 33% da poboación.